Artes, homenaxe ao os irmáns Juan e José Paz, dos persoas fundamentais do Centro Recreativo. A sede social conta agora cunha placa na que se recordará o seu labor. O Centro Recreativo de Artes é un punto neurálxico desta parroquia ribeirense. Por el pasaron xa varias xeracións e para poñer en valor a súa importancia no municipio, os actuais dirixentes quixeron homenaxear a dous piares do seu nacemento, os irmáns Juan e José Paz Pérez. A tarde do sábado recordouse as súas figuras cun acto ao que asistiron perto de dous centenares de veciños, en o que os agradecementos e as emocións estiveron moi presentes. A nosa gratitude a toda a boa xente de Artes. A papá gustáballe moito saber se todo iba ben en Artes e, sobre todo, saber as cousas boas. Que as empresas e comercios funcionaran ben, que a xente estivera ben de saúde. E gustáballe saber que cada un no seu oficio traballaba ben. Moitas gracias a todos por este homenaxe que nos reconocemos sinceramente como unha cousa moi sentida. Don Manuel Digar, Pepe de Adelino, noso pai, valorou moito a súa calidad humana, a súa dedicación e traballo polo centro para que funcionara ben. No acto tamén se recordou a súa esencia, a defensa dos valores e do seu traballo, ou igual que a importancia que tiña para ela a súa familia. E sobre todo recordo a miña satisfacción a ver o traballo do abuelo feito, a sabendas de que non sería o último que faría no seu día. Él foi pura entrega á súa familia, aos seus amigos e tamén a moitos veciños que se cruzaban no seu camiño, sempre disposto a botar unha man no que fixera falta. Escoitei moitas veces ao longo da miña vida que meu abuelo só vivía para o traballo, daba a sensación de que non tiña hobbies, e vai a se tiña. Tamén se fixo mención a todas as persoas que puxeron o seu grande area para a creación do Centro Recreativo de Artes aló polos anos 80. Recordar a todos que meu pai foi o que fundou isto, pero gracias coa colaboración de outras persoas de artes, non só o meu pai, xente que donou terrenos, xente que colaborou con cousas. Estou orgullosísima de que isto estea así como está. Quero pensar que o día de mañán os que veñan atrás motivaránse e seguirán luchando por o centro recreativo, por a sociedade, para que teña máis cousas, para que a xente veña aquí a visitar o que hai en esta sociedade. Quen destacou o labor do actual presidente e tamén agradeceu a implicación dos veciños de Artes, pero tamén de outras parroquias de Ribeira. E agradecerlle a todo Artes, a que non é de Artes e é socia desta sociedade, porque hai moita xente que non é socia, que é fora de Artes e é socio, e a todos en general, aos representantes dos ayuntamientos que os están aquí para agradecer tamén o homenaxe, e a toda a familia, incluído primos, irmáns, tíos e a todos. É un merecidísimo aplauso para eles, para tanto como para Pepe como para Juan. Ben merecido un bo aplauso. O alcalde ribeirense Luis Pérez Barral destacou o labor que realiza o Centro Recreativo de Artes dende a súa inauguración ata hoxe e tamén dos seus impulsores. Esta homenaxe que é merecida, non? A dous veciños que, como ben digo, deixaron un legado material, pero tamén inmaterial. Que dicir de Juan? Pois, grazas a él, temos esta maravillosa edificación, grazas ao esforzo non só del, pero principalmente un dos impulsores do Centro Recreativo de Artes, que, como ben dicía Digar, cando Artes non tiña absolutamente nada, el foi unha das persoas que conseguiu unificar a moitos membros desta parroquia para levantar o que hoxe en día temos, que é un dos centros culturais máis importantes que ten non só Artes, senón o Concello de Ribeira. O presidente da entidade, Manuel Reiriz, fixe un repaso pola historia do Centro Recreativo de Artes que naceu por impulso dunha serie de veciños que querían melhorar a parroquia. Juan gastou moitísimo tempo, moitísimos cartos, entonces era digno de facerlle este homenaje. Xa se lle fixe un reconocimiento hai tempo, hai 4 ou 5 anos, pero aproveitando agora que tamén se facía o de Pepe, que eu mismo o propuse no ano pasado,
Pois falemos un pouco tamén, estou abreviando bastante, porque iso sería larguísimo contar toda a historia, non? Pepe era irmán de Juan, sempre nos axudou nas sardiñadas, porque os xíos está a muralla feita, está a barra feita, pero naquele momento Pepe no seu camión viña nos traer tablas, pero non tablóns que sobraran, sino tablóns os que tiña que vender, traíos aquí, traíos os portes, traía todo. Dende o sábado, no vestíbulo da sede LOCE, unha placa conmemorativa na que se recordará sempre o labor que realizaron os irmáns Juan e José Paz. Ademais, as súas fillas recibiron de mans de Ririz varios agasallos como parte do homenaxe. Tampouco faltou a música, que correu a cargo do músico local Miguel González Maceiras e do grupo Os Liantes.